Estes datos que vostede dá, señor conselleiro, parece que a algúns molestalles escoitalos. É difícil comprender por qué, xa que son un éxito do noso sistema público de saúde, da nosa sociedade e dos nosos profesionales. Dende logo, nós non imos facer como algunha diputada nacional de Podemos que argumentou que a sanidade española era líder en trasplantes porque había moitas mortes de xente moza en accidentes de tráfico. Tivo que saír o presidente da Organización Nacional de Trasplantes a puntualizar que este perfil era menos do 5% dos doantes españois e a resumir as palabras da señora Vescansa cun contundente «es difícil decir máis inexactitudes en menos tiempo». Esa é a seriedade de algúns ao falar da sanidade pública. Nós sabemos cal é a verdadeira causa que está detrás destes datos e non é outra que o bon facer do personal sanitario, un sistema eficaz de coordinadores de trasplantes e a xenerosidade da sociedade galega e dos seus doantes. E tendo isto claro, simplemente constatamos que a Xunta de Galicia non escatima un euro para dotar de medios e de recursos a eses profesionales que salvan centos de vidas ao ano neste país.